¿Qué tal? Gustoume. ¿Qué tal, señoras e señores? ¿Cómo están? Son as 7 da tarde que estamos aos da voltas co prato como cada tarde para cociñar en directo. Sí, estamos para facer as cousas de despois do Nadal, as cousas que veñen, que é o entroido. Estamos moi cargados de moita comida e moi concienciados de todo o que hai que facer. Así que, por favor, seguídenos en @voltascoprato. Aí, @voltascoprato, temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque hoxe veñen os dous animais. Veñen o jabalí malo corzo. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso por eles. A ver, si tiveramos que escoller quen é o jabalí e quen é o corzo de vos os dous, quen sería? El é o corzo, que sabe que ten un repris. É verdad, ten moita salida. Tamén podemos ser un híbrido entre jabalí e corzo. Claro. Sí. Pode ser, non? Ostras. Ahora... Jabacorzo. Un corzolí. Corzalí. Un corzolí. Corzalí. Exactamente. Bueno, que tal o finde? Moi ben. Sí. Moi ben. Traballache moito ou estuveche na casa? Non traballei nada. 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 Fixen un cañotas. Un cañotas. Fixeche un cañotes. Bueno, eu no fin de semana traballo. Sí. Que pasa? Eu no fin de semana Traballar de qué? Que traballo, verdad? Define. Desarrolla. Fan cousas, hai veces que hai Come, cousas vai que facer. comer. Claro. Hai que... Poño a lavadora. Poño a lavadora, exactamente. Igual bota un baile. A ver, que Cambio o pub de sitio. entendo que queredes cociñar, non? Sempre. Pois a ver que nos trae Mari Carmen de Portonovo. Hola, eu sou Mari Carmen, veño de Portonovo. A min me encantan as acelgas. Eu na miña casa pois solo as facer rehogadas, na sopa, en caldo e eso, pero gustaríame probar outras recetas. Pois a ver se saben facer algo con acelgas que este á altura. Mando un saúdo aos meus fillos e aos meus netiños. Moi ben. Vai dar un aplauso a Mari Carmen de Portonovo, de Sanxenxo, que está con nós con a Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Claro, é que estamos xa na época da acelga. Ahora xa... Que rica acelga, hai que darlle, hai que ir indo. A ver, Gusta xa a celga a ti? a mí gustame todo, xa o sabes. No, responda a pregunta. Gusta xa a celga a ti? Hai moita xente que non lle gusta a celga. Sí. Sí. A mí non me gusta a celga. Vale, pois... A mí gusta a penca. Pero hoxe vou facer unha Penca receita... serás ti, a mí non me falta así. Hoxe vou facer unha receita que está sorprendentemente moi rica. Ah, pero non che gusta. A mí non me gusta a celga así cocida, non me chista. Pero esta está moi rica. Por que diste? Xa verás. Vale. Xa verás. Unha torta pascualina. Vamos facer a masa, que é unha especie de masa crevada, e vámola meter no forno e a celga vai ir dentro rechea con queixo. Moi rica. Moi rica. Torta pascualina moi rica, rica. segundo Xulio Mato. Veremos Moi que é o que pasa. Begoña Vázquez, Pois eu veño por todas hoxe. ti máis eu, unidos pola nosa inestabilidade gastrointestinal. Sí. Como estás? Estamos ben. Estamos ben. A ver. Vamos pegar a Julio para Aquí que se estamos, fastidie. sí. Veña, No, contame, que vas facer ti? Pois mira, vamos facer... Eu vou facer un milofollas. Un milofollas que super rico. sinxelo, Pero coa celga. coa celga. Sí. Pero vas facer as E follas. voulle meter un chourizo, que fai moitos meses que non traballo con Moi un bo chourizo. para o estómago, se per mal, Moi bo para o estómago. A ver, o chourizo tamén te recupera, Sí. Date forzas. Sí. Bueno, Sí. levanta un morto. Sí. Depois douche un pouco. Sí. Bueno, Vou facer unhas milfollas e por voulle facer unha bechamel así con un poquinho de queixo de arzúa. Xa verás que rica e que fácil de facer. A mí gustame moito a celga. E hai unha A cousa que bechamel me tamén gusta é moi máis, boa. porque tú plantala hoxe, plantas hoxe a celgas e tes a celgas para 10 anos. exactamente. Como Porque inza por todos lados, eso por todos lados. Pois, señoras e señores, facemos a celgas, no voltas co prato, marchamos con... Pa! Conmigo. Vente pa aquí. Sí, vamos. Muy bien. Vegano. Y la verdurita me la quitan de la Vou mano. empezar pola masa. Oye, E vai empezar... este Casi fin me de engaño. semana fixe un plato espectacular, saquei unha foto, Sí, na vin. pero teño aquí no móvil. Pero non se pode ver aí. Bueno, pero a mellor pode ver, a mellor podemos ver no móvil. ver. Ti explica aí. Que prato fixeche? 200 gramos de fariña. Mira. Eso que é? Eso é cebola, a ver se pode ver na casa. Fixe un refrito, cañotas, fixe un Cebola, refrito. mira. Joder. Cebola, con tomates cherry, con Muy un bien. xamón, Muy bien. pim pam, despois mestureino todo con espaguetis. Quero ver ti tamén, mira. É un refrito. Ves, Pois ben, sí, mira. Fuches capaz. Ves como queda, xa? Pasaches o fin de semana fando refrito. Pero levoume 24 horas facelo. Posiblemente. Veña, Julius. Bueno, mira, 200 gramos de fariña, un ovo, un chisco de sal, 100 de manteiga, vale? E vamos a botar un chorriño de leite. Vale. Unha culler de leite, máis ou menos, vale?
Ahora que facemos con todo isto é mesturamos, amasamos e deixamos repousar. Eso vai ser Esta vai ser a masa da torta pascualina, esta. da torta esa que vai facer Pascualín. Torta pascualina, O Pascualín sabes que é, non? O pascualín é un, sí, é un, como lle chaman? qué? Un apeiro. Un apeiro, un Un apeiro tractorín. motorizado. Sí. Un apeiro Pascualín. motorizado. Moi ben. Pois, nada, Xulio Mato vai facer a súa masa, aí vai enzoufar as mans, como lle gusta el cada luns. Moito me gusta. Sí, gusta de enzoufar as mans. Así que imos marchar con Begoña Vázquez mentre Xulio fai a masa. Ou quer explicarme algo máis? No, simplemente que quede todo ben integrado e deixamos repousar. Que quede todo ben integrado. Vamos con Begoña, mira, así cortaba o cebola. Así cortaba o cebola, o sábado. Vale, domingo foi. Non somos capaces de bailar, No, vamos un pouco tocados hoxe, O baile do bandullo. Eu creo que me sentou algo mal, Creo que me sentou algo mal. Home, claro, e a mí tamén. A ver se foi o refrito que fixetes. No, o refrito sentou-me maravilla. Mas hai moito virus. Hai un andacio, sí. Pero eu Os non é de entonces virus. quedados aí. Eu non é de virus, pois senón estaría fatal. Estou ben, só que teño o estómago aí, Sabes? Ai. Chámase virus, eso. Bueno, Bueno, que? vamos facer un refrito. Vamos facer un refrito, como Igual que fixen as eu. cañotas, solamente que en vez de cherry vamos a poñer tomate grande. Vamos a botar un pouco de allo, un pouco de cebola, Un pouquiño de cebola. moi ben, tomates tamén, Se non quer ir, vai lenta. a cousa. acelgas vas a botar, non? Vamos a botar a celga, sí. Por suposto. A celga hai que enriquecer un pouquiño así para que teña un pouquiño máis de chourizo, sabor. é chourizo. É chourizo, hoxe. É chourizo. Hoxe toca chourizo, podía ser xamón, podía ser polo, que nos guste. Pero si toca, Quédalle ben. xamón botelle o antes, ves? Vamos recordar a xente da casa que nos pode chamar ao 664-483-419, se é o teléfono da Voltas co Prato, como sempre. Enviade o que queirades, chamade, enviade mensaxes, o que vos dé a gana, aí estamos nós para responder todo o que queirades. E ademais, repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 outra na Voltas co Prato da televisión. Das acelgas. Eso. Das a celgas. Acelgas. A Como celgas. chamo para hoxe? De Teo a Porto Novo, coa celga e novo. Ves? Sí, señor. De Teo a Porto Novo coa celga en Novo. Porque Cuidadito, a comida é de Porto Novo. Claro. Todos, claro. Eu viven en Pero Porto, Teo- eu viven en Porto Novo, Teo, por que dirían Teo? Por que pensarían en Teo? Bueno, non sei, Porque podría está decir aí colado. de Ríos a Porto Novo coa celga en Novo. Sí, tamén. É verdade, a ver cando lle poñemos un programa. No, está dicindo a directora que é porque é máis corto. Así. Bueno, ten así todo, porque todo ten un xeito. sí. Todo ten un xesto, é verdade, é verdade. Bueno, que Vamos chamaré a allá. nosa convidada, non? Para que veña a ver todo o que Cando está facendo queiras. por aquí. Veña, pues recibimos cun fortísimo aplauso, señoras e señores, a Mari Carmen de Porto Novo. Un aplauso para ela. Hola, Mari Carmen, ¿qué tal? Arriba de aquí, por favor, para aí. Gracias. Qué alegría. Hola. Traes toda a enerxía e alegría que nos falta a Begoña más a mí. Toda, todiña. Bueno, que eres de Porto Novo, Eu son de Porto Novo. Ostras, cantas veces estuve aí no camping Baltar, Estiveste? Sí, pois eu nunca te vin, No, xa. Porque eu iba pola noite, entendes? Eu vale. andaba por aí pola noite, pero sí. Con varios anos, cos colegas ali. Sí. Está moi bonito, moi bonito. Moi bonito, moi bonito. Moi bonito, E no sí, campo señor. tamén de fútbol ali. Sí, señores. Algún que outro Muy bien. torneo. Veña, contalle A que ver, vas a facer. que vas a Vamos facer? vou facer un milfollas. Milfollas. crocante. Moi Muy sinxelo de bien. facer. Con esta masilla das empanadillas Oh, que temos, é comprada, que eu normalmente fago, pero hoxe Hoxe non tiveste tempo. hoxe non tuve tempo, hoxe estou algo normalmente fago, fastidiada. pero hoxe Hoxe deixo ya a masa, Xulio. Moi ben. Para que vexas o Casualmente. fácil que é. Entón, que vamos Vale. facer? Capiñas das follas de empanadilla. De empanadilla. Vamos fritilas e deixalas crocantes. E depois vamos ir metendo. Vou facer un refrito de refrito. cebola, alliño, un poquinho de tomate frito e acelga. Ajá. E despois vamos facer unha bechamel. Entón vamos ir facendo capiñas así e vamos a terminar regando cunha bechamel de arzúa. Moi que rico, moi tal, boa pinta. Mari Carmen, que tal te levas ti cas acelgas? Ben. Sí. Sí. É que hai xente... Hai xente que... A ver, ti eres de caldeirá de raya, non? Bueno, eso xa é indudable. Eso xa é indudable, pero bueno... rico. Aquela rayiña. Eso, non está unha boa raya, é certo, é que unha... Eso siempre. No, a verdade que dá verdade, gusto, é a mí verdade. me gusta moito, Sí. De verdade que sí, de verdade que... Además, cómese moi... Límpialo moi fácil, coa verdad? alladiña Oh. que é la mesma, cun tiño, co... Cunto, Cunto. Cunto. Sempre, moi importante. Eso é. Home. Como se di a receta? Hombre. Como é? Que se di? Ese é Home, o trucazo. O trucazo, eso. Cando Xa outro cazo. ves tres receitas de raya, ti?
Cando queiras. Tens que vir un día. Ou de tanto falar da tua raia, tens que traer un día. Pois traeche unha caldeirada de Perfecto. raio un día. Eu é o que quería. Eu a receta dame igual. Quería que me trouxera feita. Home, claro, feita, claro. O que pasa é que desde Portugal hasta aquí xa Bueno, se chaga fría. Bueno, seguro que hai algo para mantela cá. Seguro que sí. Bueno, Bego, entón. Vamos alá, vamos a engadir Tomate. agora o tomatiño. E vamos a botar a acelga tamén. Vamos a A cortar. acelga quitaría a parte Vámola de a cortar. abaixo, non? Xa lle quitei a Sí. parte máis gordiña. Vale, vale. Laveinas ben lavadiñas e agora finiña. Moi fina, Ves, corta igual que a Sí, mí. señores, carai. Igual que el botón agora. Sempre ten que dicir algo. Sempre ten que dicir algo. É a práctica, Xa. Para mí xa sei. A práctica de meterte comigo, non a práctica de Xa sei, cortar. a Tú que tens que fazer para picar é así, sabes o que é? Colles Cortalo, dúas leiras de acelgas e posto a picar hoxe e terminas dentro dun ano. E xa picas de maravilla. É ti velo normal, maricano. Eu non vexo, non. Ves o que se meten No, comigo? no. Ves que son un presentador. Aí vache dicir eu. Ves que son un presentador, ves? Sí. É que de verdade, Téñeme Vale, totalmente... botámoslle bastante porque a acelga ao final Sí, mingua moito. sí. Quedan nada, claro. Quedan nada, sí. Moi ben. E por voulle engadir un pouquiño de chourizo. Oh, que rico. Pois, maricano, Xa esta é a creo. idea de Begoña Vázquez, por Vale, ben. moi ben. Pois vamos con Xulio Mato, veña. Vamos aquí a Arríbate aquí, Xulio. Xulio. Buenos días, Aquí, ¿qué tal? ¿Cómo aquí estás? A ver, Aquí estamos moi ben. Eu sí que vou a Portonovo, ves? A mí é máis fácil que me Eu vexes. conexente en Porto Novo, É máis fácil, Na festa do gato. home, sí, ves? Onde xa aí, esa non perde, esa non perde. Son un gato, aí. Esa Me non gusta, perde. gusta moito esa festa. Sí. Sí. Bueno, pois mira, eu vouche facer unha torta pascualina, vale? Que é unha especie de torta salgada que vai rechea de acelgas e queixo, vale? Ajá. Entón temos aí esas acelgas que, mira, acabo de botalas e mira, xa mermaron. Entón, para Xa chegar se a que fixera, coza xa un non hai pouco, nada aí. estamos un chorrete de auga, Moi bien. vamos a deixar aí. Mira, a Con masa xa cebolinha teño aquí botaste, lista, non? vale? É unha masa Está quebrada. fritindo eso. E ahora esto vamos a deixar que Pero se teño cocine. moitas. É que Begoña está fritindo aquí as... Pero porque me teño moitas. Teño moitas. Mira, entre os dous non fan un hoxe. Pode vir. Están Estamos estropeados. fritindo, pero por ver. Están estropeados. Ela máis ben, non? Sí, hombre. Vale, Sí, vale, levámonos ben maravilla. todos. Sí, sí. Sí, hombre, vámonos ben. O que pasa é que hoxe estamos os dous así... Están... Nin fu nin fa, levantamos un pouco revoltos, sabes? Está un pouco está Aí andamos, pachuchos, andamos. pachuchos. O importante é levarse ben. Mari Carmen, quero que me digas cal das dúas receitas levarías ti pa praia ali en Porto Novo Non onde sei, de queiras. momento ainda están sin facer, non? Bueno, si, van paso a paso. A ver, entonces... Despois miraremos, Pero, vale? muller, haberá algún ao mellor que che teña mellor aspecto, que digas ti, ai, Bueno, eu que sei, a min de momento, a ver... Justo máis gusto. claro, como non é caldeira de raya, si non tería o fácil, Home, pero... eso xa. Claro, como non é Eso caldeirada. siempre. Bueno, pero Pero pasa ben. vouche pedir que vayas á zona de sufridor, despois chamamos, Muy bien, vale? Veña, un vale. aplauso para Mari Gracias. Carmen, que está connosco, dende Porto Novo. Ai, as acelgas, esas grandes que tidas da horta, sempre á sombra do grelo. E mira que teñen mérito, porque aguantar esa mala zona, esas caras longas cada vez que van nun prato, non aguantan todas as verduras, eso é verdad. A acelga leva toda a vida na cociña, preparada para todo, fervida, refervida e incluso esquecida no prato, e aí segue, firme como un carballo. Agora, que non cundo ao pánico, porque na cociña va moito xogo. Pódense saltear con allo e aceite e xa parecen outra cousa. Nunha empanada que todo mellora con patacas, ovos, en crema fina ou mesmo nun recheo. Así que reivindiquemos a acelga. Humilde, barata e ben agradecida. Que non será glamurosa, pero na pota, pois, responde sempre. Contádenos se sodes ou non de acelgas en @voltascoprato, onde, como sempre, estamos para responder todas as vosas dúbidas. E seguídenos, Veña, vamos con... Comigo. Begoña. Vente para cá. Begoña. Aí vai fritir as obleas. Mira, mira. É que empezou a olir a oblea fritida. Claro, estos son moi sinxelas. Hoxe facémola así con acelga, pero podemos facer co que máis nos guste, vale? Incluso que se queremos facer unha lasaña rápida, Pero eso non estoura. que nos queda crujentiña, mira, mételle así un tenedor e xa non estoy. Ah, xa racha. Xa está. Pero, Mira, é unha maneira moi fácil, hasta incluso para un postre. Sabes, estás un pouquiño de crema pastelera, un pouquiño de mousse de chocolate, xa as podes montar. pero iso é para deixalo despois que quede crocante, non? Claro, isto xa queda crocante, non ves? Ves que fácil, Isto falo máis fácil co refrito. Pero o refrito quedoume con moito estilo, No, é verdad que sí, Sí, sí. A verdad O que sí, refrito quedoume
Unha pasada. Eu se me dicen que é teu, non o creo, Escoita unha Digo, cousa, no. pero flipas, cortei o cuiño e todos os tomates cherry Moi ben. para que recolleran así a pel, botaran a ajo. Moi ben, Todo moi ben. a ver, Estás ao final xa... son moitos anos xa contigo Tes aquí, razón, tes razón. Sí, sí, algo aprendiches, dos dous. Algo aprendí. De algo. todos, de todos. Mira. Bueno, mira, aí está a celga. Vou darlle a volta a isto A celga e a oblea. e a oblea. Entonces, agora vamos a facer... Vale, meteres un pinchazo para que Sí, por si salga non o se aire. medra moitísimo. Mima! Isto sí que ferve. Mira como bota Mira para todo o fora. aire que bota. Mira. Está malo. Levantouse malo. Mira, agora vamos a botar chourizos. A donde aí xa? Claro, picaos. Moi ben, Vamos a cortar a pel. A celga e chourizo. Quería ir de sana. Quería ir de sana, Begoña. Dixenlle a directora, home, vou facer unha milfollas de... Aquí só da celga e sabes, queixo. De acelga, e digo, pero fai tempo que non lle meto a nada a un chourizo, home, non pode perder esa costumbre. Eu Home. estou contigo. Que agora xa estamos cos chourizos novos da matanza. Hai que meter un chourizo ao mes. Ves? Por certo, moitas gracias. Ah, os roxóns, Moitas te gracias. dei pagada, Que non me acordaba eu. Puxen chunha do 24 e outra do 25. Moitas gracias polos roxos que mandaches pa Noelia e pa meus sogros, porque liquidaron prácticamente todo, Sí? Sí. Maravilla. Sí. Ahora, pa mí non trouxo nada, Porque a ti... Nada. A ti mandeite. E din os compañeros de control que tampouco pa eles. Nin chourizos. Bueno, nin por nada, para dentro dunha semana traigo algo de chourizos. Vai traer, vai. Traigo empanada. Vai traer, vai. Veña, vamos a deixar aquí a Begoña e imos con Xulio Mato. Vamos para lá. Veña. Mira, é un pouco da tua época isto, No te pases, Te pases que... A celga. Pero a mí mólame, Sí, hombre. Sí. Mira, xa temos o refritiño da celga, Por vale? refrito que a celga quedou en nada, quedou de risa. Queda nada, pero bueno, vamos a facer unha tartiña, Quedou de risa, tampouco é para dar unha boda, Vamos a facer unha tartiña moi... No, si xa sabemos que ti últimamente moi estás máis resultona. ajarrao. Que? A ver, acaba. No. Que non se che conoce o color da carteira. Estou intentando... Pois non dou, que me caeu aquí unha casca, non dou. É que iso é o karma, Aí está. amigo. O karma é o que che fai a ti esa infección intestinal que tes. Que infección estou como un toro. Bueno, xa estamos. Un montón. Tes o virus. Bueno, 4 ovos, vale? Vamos a batir un pouquiño. Eso vai ir aquí. Ajá. Vale, vamos a hacer como se fora é parecido a un quiche. Vale, vamos a mesturar Vale, no... Vamos a mesturar. Vale. O que pasa é que vamos a facer aquí toda a mestura para que o calor aquel non nos calle o ovo. Vale, queremos que isto calle no forno. Vale. A definición Mira. da Virxe do Puño, Espera, que me están a falando. Real Academia Galega, con persona agarrada, 2 Xulio Mato. É o que pon. Sí, pon. Sí. Díchelo ti. Bueno. Sí, chamoume Enrique Monteagudo, Escoita. da Real Academia, e díxome 100 gramos de nata... agarrao. 100 gramos de nata líquida tamén, vale? Aquí teño a base, que inda que vexas así fea é porque é moi finiña, porque ten que quedar algo crocante, vale? Vale. E despois vamos a tapar e xa vai quedar todo cerradiño e ben bonito. Imos entón coa pregunta de concurso para a xente que está na casa. Como se chama a receita que fai Xulio Mato de acelgas? Tarta pascualina. Torta pascualina. Torta pascualina. 664-4834-19, chamade a voltas Pódese facer comprando con espinaca tamén. 50 euros en show, pódese facer tamén con espinaca, pero neste caso é con acelga. Chámase... Torta pascualina. De acelga, porque se pode facer de espinaca tamén. Ahora teño dúbida de se o pascualín é o mini tractor ou é a sejadora, É o tractor, verdad? Ou é o... Estaba tendo dúbidas. Non sei, eu non teño moito campo. A sejadora é a Bertolina. Non teño moito campo. É a Bertolina, claro. Sí, a segadora é Claro, é a Bertolina. Bertolina. Menos mal que está Begoña, senón... Aí está. Senón non salimos delas. A ver, non queremos decir máis marcas, pero tamén está moi ben os Landini, por Sí. A ver, bueno, o tema. Refrito. Vale. Mira, metinlle requeixo. parece crema pasteleira, Metinlle requeixo. Mira. Ahora vai todo para aquí. Que material, Material bo, E cheira o requeixo, dá un cheiro tan Ti crees rico. que eso será bo para estabilizar o estómago? Sí. Isto é, recoméndano 3 de cada 4 Si eu levo un pouco deso para a casa, ti crees que me vai sentar ben? non vai levar porque vai non levar a directora. Que xa mo pideu. E quen é a directora? A directora é a que manda. Quen é a directora? Mira, un poquinho de pimenta, un poquinho de sal. Isto é un escano. Espera, que ahora vengo bo, hombre. Vale. Ahora vengo bo. Vamos a relar queixo de arzúa curado tamén. Moi ben. Como se fora un par de culleres, vale? Vamos a poñer. máis ou menos. Aí, dalle. Que nos gusta moito, metémoslle máis. Dalle. Que nos gusta pouco, metémoslle menos. Que non nos A gusta nada, directora, non lle gusta... metemos. Directora, Glori, gusta o queixo?
Encanta yo Sí, queixo. é Non lle queixeira. botes máis. É queixeira. Bueno, Nin então, mira, acelgas, non quero Xa nada. temos aquí toda a mestura. E agora ven o curioso desta torta. Vamos meter no interior toda... Eso vai medrar algo. Sí, isto medra algo porque cando o ovo solo co calor... Claro, calla un pouquinho, non? Ahora vai medrar menos. Por qué? Porque me quedo aquí. botouse por fora. Me quedo aquí un pouco. Botouse por fora. Bueno, e agora aquí vamos a cimbrar 4 ovos, Que iso é moi teu tamén, o de cimbrar ovos. 4 ovos que van a callar dentro, despois no corte vamos ver clara, vamos ver xema e vamos Pero ver... como se che ocorreu isto? Porque isto non se me ocorreu a mí, ocorreuseme o que inventou a Pascualina. Pero eleva así os ovos tamén a Pascualina. Sí, claro, eu son un mero ejecutor. Ah, moi ben. Pois executas ben, eh? Aí tes. E agora aquí vamos a facer un huequiño aquí. Sí, porque Pa que nos colla. non che quedaron ben aí os ovos, eh? Bueno, xa estamos con chorradas, pero vamos a ver. Isto Con isto tres, é según con cae. tres chega, o si non Según pon cae. no medio. No, hai que meter 4. Pon no medio. As receitas son 4. Venga, van subindo. Precioso, precioso. E agora vamos poñer a outra capa, vamos pintar, vamos ir ao forno Ahora 50 vai poñer minutos. esto. Sí, pero espera, eso hai que estiralo primeiro. Xa, pero eu tracho pa aquí. Moi amable, ponme aí para que me estorbe. Veña, imos a Redondela. María Jesús, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. A ver, contanos, María Jesús, se a ti che gustan as acelgas, ou eres máis de pencas como a Xulio, grelo, que é o que che gusta a ti? Son máis de espinaca e de grelo, pero bueno, as acelgas tamén. Bueno, son máis de grelo tamén. A ver, é que espinaca, moi ben, pero é que o grelo... Buah, é que o grelo é... O grelo onde este o grelo... Talavamos, señor. O grelo é talavamos, señor. É palabra Isto de... poderíase facer con grelo tamén. Tamén. Podemos facer con a verdura que máis nos guste. Vale, vale. Con xudías tamén o podemos facer. Bueno, mellor Que sí, con que grelo. sí. Mellor con grelo. Podemos facer co que queira. Vale, María Jesús, por 50 euriños quero que me digas como se chama a receita de acelgas que fai hoxe Xulio Mato na Voltas co Prato. Torta pascualina. Ves? ben. Moi ben, vamos a dar un aplauso que leva os 50 ben. euriños, pero é Redondela. Bueno, Moi ben, pois muchas gracias. nada, gracias a ti, a ver se lle vai un pouco mellor ao Choco, que este ano anda aí... Bueno, a ver. Anda aí a Veremos. cousiña. Veña, un bico Vale. grande, gracias por chamar. Nada, gracias. Hasta loguiño. a vos. Hasta loguiño. Chao, chao. Bueno, Atención, porque mira, Xulio Mato porque vai ahora, fazer a con- cousa máis importante, con que é moito- tapar a con súa moito torta. cuidado, porque é unha masa moi boa de facer, pero é moi Mucha frágil, atención. vale? Entón vamos tapar, e o que facemos agora é ir unindo todo isto que temos aquí. Por eso se decía que, inda que parecera feo, ahora vai nos quedar todo unidiño e bonito. E agora pintamos con ovo e vai ir ao forno a 200 grados 50 minutos. Venga, Vale. vamos ao forno con Xulio Mato. No, ainda teño que pintar, vai ter a bueno, Begoña. ya tens que peinar, Vai ter a pintar, Begoña por que... Vamos con Begoña, veña, vamos con Begoña Vázquez, va. Y la verdurita me la quita. Aí está, poñedes o reggaetón vegano donde hai chourizo. Vos tamén, de verdad, baila Ay, reggaetón. ay, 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 ay. No como animales, ellos son mis hermanos. Baila reggaetón vegano. Mira, mami, Dale, dale. con este tema Ahora, ahora. vamos al huerto. Vou remexar a bechamel, que se me vai pegar. Dale, dale, dale. Animales muertos. Esto es como para estómago, ¿ves? Traballo abdominal. Ah, lo entendes. É como fai falta a vos. Traballo Fixen unha abdominal. bechamel. Te echo un bechamel con qué? Sí, unha bechamel lixeiriña, así a botella queixo de Está artomillo. boísimo tamén para o Mira meu como se vai estómago. derretindo. Mira. E iso como vas a encher logo? Non se enche. Claro, valo poñer así en capas. Son capiñas, mira. Vamos facer un aiki. Aplastámoslo en chisquiño aplástalo así. de todo. E vamos Atención ao que botando. vai fazer Begoña Vázquez. Espera, espera. Tens Acelgas. Tens que facer un traballo, a ver se eres capaz de remexer e mirar. De verdade, Mira. Moi fácil. Aí vai. Material. Así. Ves? Vamos facer así, unha milfolla deste tamaño, máis ou menos. Aí. Ahora poñemos outra. Así. Isto costalle derretirse. Cóstalle. Sí. Porque hai cousas que costan facer. Isto costalle. Hai que ter paciencia, cañotas. Isto Hai que costa. facelas igual. Que me digas ti que hai que ter paciencia. Hai que ter paciencia. Que me Na digas cociña ti hai que ter paciencia. Sí, ó, eu pues, non teño noutras cousas, pero na cociña teño Que vas paciencia. ter paciencia na cociña, muller? E lo entón, pois como fago un guiso? Porque o deixes aí. Si, home, se o deixas aí moitas veces, onde vai? Agora poñemos outra capiña Mira, estou cho machacando Así. un pouco. O queixo, e esta xa estaría. Para que le ben. Non estás atendendo nada ao que che fixen. É que non podo atender as dúas cousas. Pero ti Pero- contaxe yo á xente, non? Non eres capaz. Xa está.
Bechamel remexida por cañotas de Arzúa, de queixo de Arzúa. Moi fácil de facer. Mais ou menos sobre uns 30-40 gramos de maicén, de fariña, e 30-40 gramos de manteiga. E depois botámoslle medio litro de leite. Podes pedir ao Concello de Arzúa que me fagan embaixador do queixo? Por favor, xa chegará o momento, que fagan embaixador a cañotas. Por favor. De que? Da festa do queixo. Multiusos, que é a terra do queixo, multiusos, terra do queixo, guión Fran Cañotas. Exacto, multiusos terra do queixo, guión Fran Cañotas. Por E pois favor, é un aeropuerto, en Arzúa. Aí, temos un helipuerto. Pois veña. Heliporto enfrente da miña casa, heliporto Fran Cañotas. Exacto. Escoita, é unha tienda de muebles tamén para vender sofás. É verdade. A ver. Joga de cuchillos para picar sofritos. Isto creo que está, Bego. Vamos alá. Mira, ahora temos esta aquí. Pero- Está listo, sí, listo. Bien, eu creo que sí, vamos a eh. regar, veña. Veña. Vamos a regar. Espera, que quero ver isto como rejas. Mira, eu creo que está, Por mira. musichalo. Ves como ves? Sí, non lle coller medo a varilla, non che fai nada. No, a varilla é boa. Veña, Vamos va. alá. Despois chamamos a Maricano e nos Vamos alá e ahora regámoslo así, vamos así. Mima. Mira, ves? Así. Dios, estame pedindo... É todo feito en directo, eh? Estame pedindo papos o estómago, Ahora, vergoña. Sabes, é todo feito en directo para que tú vexas que unha comidiña así... Non lle queremos botar o chourizo, non lle botamos. Parecen tortiñas ou así, Sabes o que lle verdad? podes botar tamén? Podes botar tamén atún, que lle queda moi ben a celga, E unhas pouquiñas noces, quedalle de maravilla. Moi ben, moi ben. Ligerito eso, sí. ademais, eso é para levar ao gimnasio. A que ves cantar aquí? Isto... Que ten que ves ir cantar Vale, pois vamos levantar a Maricano polo menos porque o vexe de cerca. Maricano, ven por aquí, dámoslle un aplauso. E gracias por estar na volta escopraco. Ven por aquí, muller. Qué buena pinta. Mira, que che parece? Oh, Velo ben, Sí. Vexo, vexo. Tes algo que dicir negativo? no, moi ben, moi ben. Vamos moi a ben. botar un verdiño así. Vale, vale. Ben, Moi boa pinta, Vale, pois vamos dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez, artista crack. Gracias. E ainda por riba, medio enferma, ven aquí ao volta escoprato. Veña, vamos con Xulio. Aí vai, mira. Vamos con Xulio. Ostras, Eu teño un Qué antes rápido, e un despois. Qué que rápido, casualidade, Xulio Mato. Teño un antes e un Sí, despois, porque señores. pillou o motor para ir ao forno. Xa Entonces, xa o saquei. Entonces, isto vai ao forno Isto vai ao forno 50 minutos e convirtes en esto. A cantos graus? A 200. Vale. Entón, mira, ahora Boa temos aquí. pinta tamén. E como temos a base, acordaste que a base era moi finiña, Correcto. non vamos a desmoldar todo para que non nos rompa, entón Porque vamos a si hacer- non, lía la Eso parda. é, vamos a Si non, lía la aquí, Ah, amigo. e vamos a ver se temos ese corte. Vamos a ver se lle queda ben a Xulio Mato. Ese corte prometido. Do ovo. Che vou enseñar aí. Mira aí, para que se vexa o ovo. Cuidado. Mira o ovo, mira o ovo. Mira o ovo, mira. Aí está. Aí está. Ai, pois un aplauso tamén para don Xulio Rico Mato, jugosiño. artista crack da cociña. Moi boa pinta, sí, señores. Maricano, chegou o momento de probar. Bueno, Queres vir comigo? Vou. Sí. Veña, vamos. eu vou contigo onde sea. Pasenillo. Muy bien. Ponte aí na cabeceira da mesa, anda. Aí. Aquí. Julio. Eu, mientras tanto, fago a pregunta de concurso para a xente que está na casa de que é a bechamel que fai Begoña Vázquez hoxe. De queixo. Ti sabes que é de queixo, non? Sí, sí, sí. Estás segura? Ni mau cae aquí, Non me vou comer Bueno, todo de que é a bechamel que fai Begoña? É para repartir. Vamos todos. De que é a bechamel? De queixo de Arzúa. 664-4834, un nove chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo, por favor, queremos repartir cartos, así que chamade. E, mentras tanto, Mari Carmen de Portonovo, Vamos a probar. terra con cartos. Tá. Que é iso, Begoña? Eso é. É unha 12 esquina. meses, 12 badaladas. 12 meses, 12 badaladas. Ah, vale, iso é para que... É unha esquila, que eu tiña unha granxa. É para que a xente empece Iba a dar vacas ás tardes. a facerse a idea de que vamos dar as badaladas. Sí. Así, moi ben. Aí vai os cuartos. Aí vai o Mira, carrillón. os cuatro, aí vai o carrillón. Moi bo. María Luz, que tal? Boa tarde. Tu solo con mi juego. Hola, boa tarde. Que tal, como estás? És de Carballo, non? Sí, son de Carballo, estamos Bueno. ben por aquí. Boa Son un terra. pouco, pero bueno. Bueno, boa terra, claro que sí. Veña, dime de que é o bechamel que fai Begoña. De queixo da túa? Moi ben. Aí está, aplauso, 50 euriños. Levanta María Luz de Carballo. O de Arzúa engadiu Noela e quedoulle moi ben. Quedou ben. É unha Moi pena ben. que non che pode mandar outros 50, pero... Ou me queixo. deixa. Ou queixo. Bueno, como queiras. Como queiras, tío. 50 queixos. Mira unha cousiña, que che parecen? Con cal quedarías ti? Eu capaz coa 14 pascualitas. 14 Muy bien, pascualines. muy bien, muy Vale, bien, pues mira, muy ves? bien. Pues María Luz, un mico moi grande, gracias por chamar, vale? Veña, vos tamén. Veña, un bico. Chao, gracias, hasta luego, chao. Pues aí está, Mari Carmen de Portonovo, que despois de probar as dúas receitas,
tes. Nervios, tensión, perdón. Colla a campá por si acaso. Colla campana. Aí está. Mari As Carmen, Esquila. de Estaban Portonao. buenísimas as Quen dúas. gaña o a voltas co prato o día de hoxe? A min gustan as dúas. A ver, pero bueno, quizás me... Pero de Begoña. Begoña Vázquez, de campana. Aí está. Tom. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Coa Hora Galega, vémonos mañán con máis recetas, como sempre. No a voltas co prato da televisión de Galicia. Sexen felices. Chao, chao. Mua.